Positiva sobre o número 1, aprobación da acta da sesión anterior por parte do Grupo Socialista Fernando que votar. Nada. Nada. Pasamos a votación, vamos a favor. Asunto número 2, expediente para o 33 de 2025, reconocemento de compatibilidade administrativa. Trátase de traballador do Concello, dona Ana Lauzal, técnico de Administración Xeral, adscrito a contabilidade do Concello de Baladouro, a lei do Servizo de Saúde de maio de 2025, solicítase compatibilidade do pleno da Corporación Municipal para a realización de unha actividade fora do horario laboral das oficinas administrativas do Concello de Baladouro, que van a garantir en todo momento a non interferencia coas funcións públicas. Realmente, a traballadora interesada declarase que a actividade de venta de mobiliario como persoal autónomo non garda relación directa nin indirecta coas funcións desempeñadas na administración, nin o contido do seu posto de traballo e non supoñendo en ningún caso conflito de interese. Visto o artículo 16.4 da Lei 53/1984 de 26 de dezembro de incompatibilidade de persoal ao servizo de administración pública, visto o convenio producido para a regulación das condicións de traballo do persoal laboral ao servicio do Concello de Baladouro e o contrato de traballo indefinido firmado o 15 de xaneiro de 2025. Se aproba por unanimidade o pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos: reconocer a compatibilidade administrativa técnica da Administración Xeral adscrita á contabilidade do Concello de Baladouro, dona Ana Lauzal, para o exercicio de actividade profesional fora da xornada e horario do seu traballo nesta administración municipal. Bien, ya coñecemos os documentos que trataré con bastante fundamental e pois por iso pide a compatibilidade. Nosotros temos unha dúda que teníamos que preguntarlle ao secretario, porque pensamos que se ten a lei. Este tipo de solucións van con un cambio da Secretaría? Pregunto, como non lo vimos no expediente, que na Secretaría non se manda, non é preceptivo. Como non o vimos, por eso preguntamos. Bueno, evidentemente é legal, pero a Secretaría, no caso, vamos a sostener. Bueno, nosotros sempre que non interfera no seu traballo no Concello nin no seu horario laboral, pois, bueno, non nos parece mal, é importante que estén no traballo os seus traballos. Non parece lógico que a colaborar coas formas de atender Bien, pois, vamos a favor. En contra. Abstencións. Segundo número 3. Perdón de conta por os derechos da alcaldía. Dase conta da resolución de alcaldía de Pío no libro de técnico de xestión electrónico de expediente deste Concello a partir da última da que se deu conta número 146/2025 de 27 de julio de 2025, conforme indicou en acta da sesión de 5 de marzo de 2025, e que son as contenidas entre as siguientes: resolución número 147/2025 de 27 de julio de 2025, resolución número 446/2025 de 27 de 6 de 2025. Todas elas atopan
se sigue. Non veo na reiterada, informe. Sí. Volveuse a reiterar, incluso tamén se volveu a chamar por teléfono, falouse moi inmediatamente, está ben presente, contestación que deu aquí, a mellorar un momento e non faría. Entón, comando, pois, seguimos adiante por outro lado, se había preguntado tamén do tema do polígono. O polígono, o cambiarse de sitio, está pegado a unha carretera intermunicipal. Pois non vale o de unha modificación puntual das normas oficiais. Ten que ser un proxecto de interés autonómico en sustitución da modificación puntual contratada. Isto está organizado, encargouse xa a señor Prieto para que o modificara. Isto non vai costar, non lle vai costar nada ao Concello. Fala do Camiño da Cruz. Non, O polígono, pero se xa me extrañaba, claro que... Vale. non, polígono. Bien, dito isto, pasamos a logo as preguntas. Parte do grupo socialista, vamos ter a voz. Bueno, temos varias preguntas, vamos a ser breves. Por un lado, queríamos preguntar, vais a facer briga de incendios este ano? Sí, dúas. Temos que autorizar dúas. Estáse con ello. Xa hai, non sei se non se os encargados, non sei como se chama. Un jardín. O jefe de brigada. Un xa vai que se colle da bolsa, e o outro igual hai que facer o proceso de selección. Que se continuou con esa bolsa? Sí, Coa bolsa que había, para todas as categorías? sí. Un pouco tiñamos a idea que había un camiño en Trasiste, un camiño que vai de Trasiste a Pereiros, que creo que se utilizaba, que se limpiaba tamén coas brigadas de incendios. Hai un camiño que vai mellor que alejado, hai un camiño que vai desde Trasiste a zona de Pereiros, que é un camiño de Estela. Facías a mano. Sí. Non pasa outro Bueno. Que supongo nos piden os veciños que se volva a facer, porque está petado e que non se pode... Incluso a pegar e... Cacho por... Non digo o traballo que se vai a fazer no dinero, pero bueno, intentaremos facer igual. Ali en Bodial é unha zona que hai moitos incendios. É importante ter os camiños limpos. Xa o ano pasado, hai 2 anos, que vai salir un incendio ali que cura... Bueno, agora dous focos ali de incendio. Por outro lado, tamén en relación ás autorizacións de Augas de Galicia para a limpieza do río, que, bueno, vemos que se executou a limpieza de dos tramos e queríamos saber a limpieza do tramo desde a ponte de Ferreira hacia o Pozo das Moscas. A autorización que nos deron por 4 anos é desde o Matadero á ponte da Doñana. Pero fixose unha... O resto está sin autorizada e non contestaron, entonces. Claro. O outro estaba solicitado. Fixose unha solicitud para limpiar desde, claro, desde o de trigo, que chamamos eso, desde a ponte ao Pozo das Moscas. Na ponte da panadería. Non temos constancia ni nada disso. Sí, así que era. Fixes unha solicitud de fora pero... Vale. Más que nada porque hai uns cepos arrancando o río e que, bueno, podrían representar un peligro, pero non. Hai solicitada de feito xa e preguntamos noutros plenos se deran autorización. E os tenéis no lixo que deran só autorización para ese tramo, que teña que ter unha solicitud feita porque era o Concelleiro de Medio Ambiente nese momento. Vale, entón, vale un poquinho insistir neso porque creemos que é importante que ese fallo. O tramo urbano que iba a estar con o trigo. A ponte da Trigo, sí. Eu cacho. Falta de... O tramo de trigo e deus unha outra solicitud. Falta de
tirando un pouco tanto, non se dá feito todo. E ao final o tema do canon de augas de Galicia, que nos dixo que iban ter unha reunión, como entendimos eso, O tema? do canon de augas de Galicia, o canon que se iba a aplicar. Non, o que íbamos a ir ali non era polo da edad, Hai un canon que aplicaba a Xosé de Galicia, non há unha reunión sobre eso, non se sabe nada, que vai pasar con esas cuantías que lle notificaron ao Concello. o Concello que notificaron as cuantías foi do agricultor. O Concello está, o agricultor está 300.000 euros e o da Eso Fosa canon. 60.000. Ese é o canon, Pepe, ese é o canon. Vale, ese é o canon. Pero non é da auga, é do vertedero, sí. Pero o canon é sobre os residuos. Sí. Bueno, de non vamos a discutir aquí. Sí. Ese é o problema. Nós estamos esperando e temos, porque falando comigo a profesora Rafa para que os hospitales, nos hospitales non se mantén. Pero todavía non se sabe se hai que pagar ou non hai que pagar. Non. Non se fala con eles, non. Están reunindo documentación, porque dixen que se había feito un pleno, tanto na Fosa como na Lugo, pedido por eles, que tomaron o seu acuerdo de que se iba levando un mantenimiento aos servicios. Tanto aquí como en Quijos. Sí, eso sí, pero estamos falando de, bueno, son cousas distintas. Se nosotros preguntamos polo incremento do canon, aquel, decir, que mandaron desde a Xunta para poder, para establecer como un sobrecoste, que os concellos tiñen que pagar, de feito, bueno, pues reuniones con moitos alcaldes, independientemente de todos os colores, porque les quería que se unía un barato importante para sacar os municipales. Se claro, preguntamos sobre ese tema, que é o canon. E ese tema eu non sei nada, porque estou falando de futuro, non de residuos. Non quero entender nada como isto, É o canon sobre os residuos. O canon sobre os residuos. O canon é precisamente non é o cargo de residuos, é o mantenimiento da depuradora. É o que quero encargar o mantenimiento da depuradora. É o pleno, que se celebrar, non é aquí. Exactamente. A foto, mas non acuerdo de que se estiver levando Son cousas, a Xunta. personalmente creo que son cousas distintas, pero bueno, Sí. ese pleno existiu, pero tenemos un pleno donde se acordou pedir que a Xunta que non aplicara ese sobrecosto do canon. Son cousas distintas, estamos equivocados. Eso non. E usted está neses plenos, e usted está neses plenos. É dicir, Como vai o tema da RPT? Na elaboración da RPT, buscar as empresas, hai unha empresa xa... o presuposto das empresas para construir. Nosotros queremos esa constancia no tema da RPT do personal, xa decidimos o tema de facela e de establecelo. Queremos esa constancia que se teña en conta todo o personal que se quedaron en determinadas situacións. Queremos un pouco poñer en valor o traballo de aquelas categorías como poden ser as limpiadoras, os limpiadores, neste caso, os que están contratadas no Concello de Valladolid son mulleres, as mulleres que son un fogar, que, bueno, son unos grandes habilidades moitas veces, que só caen como traballadores de primeiro e segundo. Simplemente miramos as súas situacións, a xente tiene moitísimas situacións, traballan de tarde e en jornadas partidas. Non teñen un horario que seña fácil de aceptar, porque cando se quixeran facer bolsas de sustitución, nadie quiso aceptar esos puestos, porque era que traballar toda a tarde, ao colegio, ou que traballar limpiar o concello, ou que traballar limpiar a guardería. Porque, bueno, son horarios difíciles, casi todo o mundo, e a universidade casi todo o mundo buscamos horarios non. E moitas veces, además, ten un horario partido. Entón, bueno, queremos un pouco que se reflexe nesa RPT, dar valor a toda esta xente que ten jornada partida, vale? Jornada partida e horarios incluso difíciles, vale? Nos caracterizar a xente, nos que traballan fines de semana, festivos e fora de bolas.
ese tipo